Ve que mejor era el trabajo. Aquí Aquí no. trabajo hay poco. Bueno, no. Solo berber hecho se poco más. Trabajo no más, Sí, básicamente. o que hay, o marisqueo, aquí no hay nada más. Un poco sector servicios, y olvídate. El pueblo está, o a vila está muerta, ¿eh? Mellorar as pistas de fútbol e de tenis, que, a ver, tes o campo de fútbol que está bastante lesos, pero tamén dispois o campo de barro, pero non hai un campo que digas ti que está cerca, que este ben feito. Baloncesto, os de tenis, a ver, falles falta un arreglo porque xa están algo vellos, pero bueno. O máis importante para min sería facer un centro de día e un geriátrico municipal. E segundo, a limpeza integral da ría, porque Noia ten unha industria que non la dá a naturaleza, que é gratis, e non a tratamos todo ben que se merece. Están as aceras que dan pena. Podían arreglar un pouquiño, porque pasan de todo. Vas andando e vas tocando con todos os bloques que hai. Pero casi en toda. Vas por aí, pola calle Ángel Serra, por aí, xa é tremendo. Poner aceras en los alrededores de Noia. Sí, en las aldeas, que son, pertenecen a Noia tamén, pero o concello como que as deixa un pouco de lado. Nin as carreteras tamén, nin a iluminación. Hai un tramo que é dunha carretera general que, por exemplo, só ten unha farola e o resto está abandonado. Limpeza, a cultura, sobre todo. Traballo xa creo que non é tanto unha cuestión municipal, é máis ben unha cuestión máis xeral, pero hai cousas que eu creo que se poden mellorar e que ademais non son caras, nin sequera costan nada. A min personalmente non me gustan as vallas esas feitas así sin ningún control. Un edificio tan bonito como o Instituto Virxe do Mar, que é un edificio importante, está sempre medio tapado por vallas de publicidade.